teño ansiedade, tiña autolesións e demais, el como que díxome que iso era por chamar a atención. Eu o que lle dixen a el foi, mira, eu me levanto e me vou, porque non tes ni idea de saúde mental. Entonces, el cambiou o discurso e me dixo que me estaba poñendo a proba. Para qué? Para ver a miña reacción, para ver como eu reaccionaba. Non sei se tes pensado tomar medidas legales contra ele. Pois sí, a verdade é que penso tomalas porque me parece algo moi grave. E sobre todo non só por min, sino porque non volva a pasar. Eso tome máis en serio. Bueno, pois Laura chegou en ambulancia ás urxencias do Hospital de Vigo con unha crise de ansiedade e un intento de suicidio. Cando estaba ali nas urxencias, o médico que a atendeu fixolle unha exploración, un recoñecemento, e o que lle dixo foi, bueno, que ela o que estaba era chamando a atención porque se realmente se quixera quitar a vida, faríao. Dende logo a Laura pareceulle pois máis que estrano o que lle dixo este médico, dixo que era algo inadmisible e dende logo o que estamos falando é dun médico que non é médico, porque é un falso médico, el falsificou uns títulos. Pero este señor, este home, estivo 9 días atendendo a pacientes como Laura nas urxencias do Hospital de Vigo. Con títulos falsos, un título da Universidade de Venezuela, outro da Confederación de Médicos Suizos e tamén outro da Universidade de Santiago que o recoñecían como médico especialista en medicina interna. Agora, un xuiz condeouno a 8 meses de prisión por intrusismo. E claro, Yaiza, dende logo que nos chama moito a atención este caso, pero o que máis nos chama a atención é que non é o único que coñecemos, non? En Galicia foi ben sonado o caso de Coté, ese falso médico de Ferrol. Nos anos 90 habría unha clínica de masaxes e osteopatía e foille indo ben pouco a pouco e lonxe de conformarse con isto, abriu outra maior na que xa practicaba tratamentos de oncoloxía, de neuroloxía, de traumatoloxía e incluso practicaba cirurxía, unha auténtica barbaridade porque este home nunca puxo un pé nunha facultade de medicina, vamos, ao longo dos anos facendo tratamentos absolutamente neglixentes. Que pasa? Que nada facía sospeitar que este home non fose doutor, porque das paredes da súa clínica colgaban numerosos títulos universitarios e ademais de diferentes universidades do mundo. E tal era a súa fama que tiña listas de espera de ata 3 anos. A farsa comezou a tambalearse no ano 97, cando membros do Colexio de Fisioterapeutas de Galicia o denuncia por mala praxe e incluso consiguen unha orde para pechar a súa clínica, que nunca se chegou a efectuar. Despois comezaron a investigalo porque este home fraccionaba os pagos para non declaralo. Por último, no 2008 a policía persoouse na súa clínica e viron que non recollía as condicións mínimas hixiénico-sanitarias e que, ademais, este home o que facía era pois facer mala praxe, evidentemente, e destapar todos eses títulos falsos. A saúde é claramente unha das nosas grandes preocupacións. Cando aparecen os achaques ou os problemas, tentamos buscar o mellor profesional para poñernos nas súas mans. É case unha cuestión de fe. Imaginen entón por un intre como se sentirían se a persoa na que depositan a responsabilidade dos seus coidados médicos resultase ser un impostor sen titulación. Un fraude que pode custar vidas. Os colexios de médicos perseguen estes impostores para intentar minimizar os danos que poidan producir, porque na maioría dos casos adoitan ser reincidentes. É o que aconteceu cunha muller arrestada hai anos en Carballo por asinar receitas e facerse pasar por doutora. Xa fora detida previamente por exercer como médica nun xeriátrico de Lugo. Todo sen cursar ningunha soa materia na Facultade de Medicina. Pero se hai un caso mediático no que a falsos doutores se refire, é o deste home que ven na pantalla. José Manuel López Pérez Cavada, máis coñecido como Coté. Dende as súas consultas de Ferrol e Viveiro con falsos títulos pendurados das paredes, atendía pacientes aos que lles aplicaba o que el mesmo chamaba terapias novidosas, pero que non tiñan ningún tipo de apoio científico. Máis dun cento de víctimas lle confiaron a súa saúde ao falso doutor, e moitas aínda sofren secuelas tanto físicas como psicolóxicas. Dende a súa detención no 2008 houbo que agardar máis dunha década para velo no banco dos acusados. Pedían para el 338 anos de cadea,
que finalmente quedaron reducidos a 6 e máis de 3 millóns de euros de indemnización para as víctimas. Actualmente compre unha cadea de 12 anos tras sumar outras causas pendentes, e lonxe de escarmentar din que no cárcere de Teixeiro no que se atopa montou unha especie de consultorio médico improvisado no que atende os presos. Todas as víctimas destes falsos médicos piden o mesmo: máis vixilancia para que casos como os deles non volvan repetirse. Algo que, por desgraza, sucedeu hai pouco máis dun ano cun novo falso doutor exercendo nas urxencias dun hospital de Vigo. Laura, ti fuches unha das víctimas deste falso médico. Cando saltan as alarmas e realmente te das conta de que non era doutor? Eu fui a urxencias por tema de saúde mental, por unha crisis que tuve. Este doutor fixeme algúns comentarios moi fora de lugar e bastante prexuiciosos. Recibira comentarios xuzgándome e incluso me preguntou se eu era agresiva, había tido algún conflicto co policía. Eu, en plan, claro que non. Eu teño ansiedade, tiña autolesións e demais, e el como que díxome que eso era por chamar a atención, e falou coa miña nai porque miña nai está moi preocupada. El díxolle, bueno, típicos mitos que se din de que quen quere suicidarse pois o fai e xa está, cando realmente hai prevención de suicidio. Eu o que lle dixen a él foi, mira, eu me levanto e me vou porque non tes ni idea de saúde mental. Entonces, él cambiou o discurso e me dixo que me estaba poñendo a proba. Para qué? Para ver a miña reacción, para ver como eu reaccionaba. En 5 minutos que me atendeu, díxame que tiña TLP, trastorno límite de personalidade. Eu levo máis dun ano en terapia privada cunha psicóloga. Un diagnóstico como tal necesita, hombre, un pouco máis que 5 minutos. Ti puxeches unha reclamación o día seguinte a esa atención médica. Que resposta recibiches por parte do Servizo de Saúde? Que me pedían disculpas e que o quitaban de urxencias ese médico. Pero que me ofendeu bastante foi que cando vi a noticia de que era un falso médico, o Sergas dixo que nadie había puesto unha reclamación e tamén dixo que non había ningún acontecimento importante. Laura, canto tempo pasou desde que te atendeu este home nas urxencias ata que descubriches que realmente non era doutor? Máis dun ano. Además, entereime porque a miña irmá me dixo: ti te acordas do home que te atendeu en urxencias? Como se chamaba? E eu dixen, sí, e me pasou a noticia do Faro de Vigo. Podoche preguntar que foi o que te levou a visitar as urxencias do hospital ese día? Eu levaba moito tempo moi mal e sentía como que a miña vida era máis estar mal que estar ben. E sentía todo o rato dor. Incluso había pensado en suicidarme a fecha e todo. Non sei se tes pensado tomar medidas legales contra ele. Pois sí, a verdade é que penso tomalas porque me parece algo moi grave. E sobre todo non só por min, sino porque non volva a pasar. Eso tome máis en serio. Hora Galega puxos en contacto coa Consellería de Sanidade que nos di, e cito textualmente, lamentamos a incerteza causada pola persoa que falsificou o título para exercer de maneira fraudulenta. Apuntan, ademais, que a competencia estatal, a homologación dos títulos universitarios, e que eles, con ese aval estatal e despois de comprobar a súa colexiación oficial, foi cando contrataron a este falso médico. Engaden, ademais, que só exerceu durante 9 días nas urxencias de Vigo e que non desempeñou ningún outro posto dentro do Servizo Galego de Saúde.